Dende hai anos, o BNG ven reclamando unha ambulancia medicalizada permanente para a comarca do Salnés. Ante o novo concurso que está iniciando 061 para a tramitación dun transporte sanitario urxente, comunican que van a poñer en marcha unha ofensiva de accións para que o Salnés non quede excluído desta adxudicación. O BNG vai poñer en marcha toda unha ofensiva para que o Salnés non quede excluído nesa adxudicación dunha ambulancia medicalizada. O BNG imos a exixir que nese novo concurso se inclúa unha ambulancia de soporte vital avanzado, unha ambulancia medicalizada, é dicir, unha ambulancia dotada de persoal médico, enfermería e técnicos 7 días a semana, 24 horas, 365 días. A deputada considera que unha comarca como a do Salnés, con 115.000 habitantes, cun hospital sen UCI e sen hospitalización de cardioloxía nin cardiólogos profesionais a tempo completo, encóntrase nunha situación de risco permanente. Hai informes dos profesionais, como pode ser o informe emitido no seu momento polo SEMES, onde indica claramente que, por todas estas características, a comarca do Salnés ten que ter unha ambulancia medicalizada para que a poboación, os veciños e veciñas desta comarca, estén atendidos con un mínimo de garantías diante dunha emerxencia sanitaria. Por estas razóns, en este momento, a comarca do Salnés non pode volver a quedar fora deste concurso. A ofensiva que vai a lanzar o BNG inclúe accións como iniciativas no Parlamento, demandar ao Goberno esta dotación ou reunirse co director xeral do 061. Para Monse Prado non existe ningunha razón para deixar fora a comarca da dotación, salvo intereses políticos do Partido Popular.